Bos días, chamo Víctor Manuel Rebadullo García e eu vos contar a oferta formativa do IES de Curtis. Está situado na calle Germán de Castro, en Curtis, A Coruña, a 18 km de Boimorto e a 15 de Sobrado. A oferta formativa ten bacharelato, ten tres tipos, ten Ciencias e Tecnoloxía, Humanidades e Ciencias Sociais e o Xeral. No réximo ordinario temos o ciclo básico e o ciclo medio. No ciclo básico temos Informática de Oficina e Mantemento de Vehículos. No ciclo medio temos Sistemas Microinformáticos e Redes e Electromecánica de Vehículos e Automóbiles. E pois temos a FP Dual Intensiva, que temos o ciclo superior, que é Administración de Sistemas Informáticos e Rede e Electromecánica de Vehículos e Automóbiles. E despois deixo-vos aquí unha foto do taller do IES de Curtis e como curiosidade fan Erasmus. Moitas gracias por escoitarme.